O melgacho é un peixe típico das nosas aguas que está riquísimo, frito ou guisado. Pero para poder preparalo, primeiro hai que quitar a piel porque é como unha lija. De feito, antiguamente, os homens e mulleres do mar, cando querían preparar a madeira dos barcos para pintar, utilizaban esa piel para lijar. Sabedes a que familia de peixes pertenece o melgacho? O melgacho é un tiburón dos que viven nos fondos das nosas aguas de Galicia.